Que tal? Boas tardes. Comezamos este Galicia Noticias con malas novas nas estradas. Un home faleceu esta mañá no concello lucense de Trabada ao saír da vía o vehículo que conducía, Xoel Rodríguez. Sí, pouco despois das 10 da mañá, un particular daba aviso aos servizos de emerxencia dese sinistro que se producía neste concello lucense. Foron os bombeiros de Barreiros os que conseguiron rescatar o corpo sen vida dese home de 64 anos de idade xa fora do seu vehículo. Un sinistro que se producía nesta estrada provincial. Ese coche saíase da vía pola marxe dereita polo momento por causas que se descoñecen. E hoxe tamén estamos moi pendentes do tempo, hai moitas festas por todo o país, pantallas ao aire libre para ver a final do Mundial e todo isto coincide con avisos amarelos en varios puntos por mor das treboadas e da calor. Alejandro Álvarez. Si, Chus, calor abafante que xa comezamos a notar, por exemplo, aquí na cidade de Ourense, onde os termómetros xa roldan os 28-29 graus. E con estas altas temperaturas, como ti ben comentabas, están activos avisos amarelos, tanto aquí na Conca do Miño como tamén na comarca de Valdeorras. Tamén activaránse avisos amarelos por treboadas en diferentes puntos de Galicia. Hoxe Media Galicia vais a xuntar nas rúas e nas prazas para ver xuntos a final do Mundial de Fútbol. Farán en torno a pantallas gigantes que convocarán milleiros de persoas. Pero non en todas partes fachendean do maior número de polgadas. En Vilagarcía, no barrio do Piñeiriño, seguirán o partido na que cualifican como a pantalla máis pequena do mundo. A idea é que canto máis pequena é a tele, máis arrexuntados terán que estar todos para poder vela. Aquí ten que traer todo o Dios, ten que traer sillas, sofás ou camas, o que lle dé a gana, para estar cómodos e ver a que vai ganar España, España. Comezamos este Galicia Noticias cunha operación policial. A Garda Civil desartellou un grupo criminal especializado en asaltos violentos a establezamentos hostaleiros. Asaltaron varios barrios do Rosal e de Ponte Caldelas, no sur da provincia de Pontevedra, dende agosto do ano pasado. Segundo os axentes, os seus integrantes actuaban de madrugada, encapuchados e armados con pistolas e con coitelos, como están a ver. As pescudas policiais permitiron identificar os 5 componentes da banda, de entre 22 e 51 anos. Todos eles son veciños de Vigo e con numerosos antecedentes policiais. E a Garda Civil de Cidade Real detivo 7 persoas e investiga outras 14 acusadas de integrar un grupo criminal dedicado a extorsionar usuarios de páxinas web de contactos. Os autores da extorsión captaban xente mediante anuncios falsos de servizos sexuais publicados na internet. Os extorsionados recibían logo chamadas telefónicas nas que se lles exixían cartos baixo ameazas de difundir a súa actividade nas páxinas de contactos ou de enviar sicarios aos seus domicilios. A intimidación provocou que numerosas vítimas accederan a realizar os pagos exixidos. Os criminais retiraban os cartos en distintas localidades, entre elas a Coruña. Cuando recibían el dinero, este era retirado en diferentes cajeros en distintas provincias del país. En total, consiguieron recopilar 126.000 euros. Metidos de cheo na campaña de alto risco de incendios, viaxamos a bordo do helicóptero da Garda Civil. O seu labor é fundamental para previr lumes e tamén para investigalos. Grazas á cámara que levan, poden detectar un foco a moitos kilómetros de distancia e mesmo localizar os responsables. É o ollo que vixe os montes, dende o aire e moi ao lonxe. Hacer un vuelo alto, ir buscando focos de calor e intentar ver conatos de incendio, quemas y posibles incendios antes de que se lleguen a producir o antes de que se hagan más grandes. Se trata de ciertas conductas que son potencialmente peligrosas, como el realizar quemas, el realizar acampadas con fuego, el hacer trabajos forestales en las horas de mayor calor, poder denunciarlo a tiempo y prevenir futuros incendios. Collemos rumbo cara crecente no sur da provincia de Pontevedra e non por casualidade. En ciertas localidades, como puede ser la zona de la Cañiza, de Crecente, son zonas donde existe históricamente pues, un alto índice de incendios forestales. Orientamos el servicio a esas zonas que se consideran de alto riesgo. Son zonas quentes no peor sentido da palabra, zonas onde incendiarios ou pirómanos nunca descansan.
Incendiarias, digamos, sería una actividad de uso del fuego para o bien tener un rédito o beneficio, y una pirómana, que hablaríamos ya de un trastorno psicológico, suele ser gente que reincide en varios años e incluso en varios incendios en el mismo año. Apóyanse na cámara térmica para localizar posibles conatos de incendio. Poden velos a kilómetros. Es alerta temprana. Nosotros lo que vemos es la imagen en blanco y negro, que es focos de calor en blanco y focos fríos en oscuro. Un punto de incendio se ve muy lejano. Una persona en medio del monte se puede ver a 4 kilómetros y una fábrica del estilo de Cinsa podemos verlas a 20-30 kilómetros, vemos el punto de calor. Confirmado o foco, peitean a zona e fichan canto se move. Vemos un foco de calor muy grande, nos acercamos y vemos un vehículo alejándose de allí, evidentemente habrá que hacer porque los compañeros en tierra lo identifiquen. En la gente que haya alrededor del incendio, los vehículos que se estén alejando del incendio o que estén próximos al incendio. Dende o aire avistamos o escuadrón de cabalería, reforzo preventivo tamén durante o verán, porque todos os ollos son poucos cando o 70% dos incendios son adrede. O ano pasado 15 persoas entraron nos xulgados por incendios intencionados e 2 máis por neglixencias. Normalmente por estas datas falamos de incendios forestais e tamén, desgraciadamente, de algún caso de afogamento. A supervisión e as medidas de seguridade son fundamentais, sobre todo no caso dos nenos e nenas, e especialmente nas piscinas privadas, onde adoitamos confiarnos. Falamos co 112 para coñecer de primeira man como evitar que unha tarde tranquila de piscina acabe en traxedia. O feito de ter a piscina na casa dá unha falsa sensación de seguridade, pero o perigo está aí. Cando hai nenos, compre instalar barreiras e pechar a porta cando non se usa a piscina. Durante o baño, a regra de ouro é a supervisión constante. Os menores sempre hai que telos vigilados e prácticamente a unha distancia dun brazo. É verdad que normalmente estes despistes teñen que ver moito cos xoguetes e os menores é como un punto de atracción, entón queren ir a collelos, a veces sin saber nadar, e cando intenta coller o corcho non chegan e se van abaixo, non? Hai que ter cuidado cos flotadores, son elementos de axuda, non de seguridade real. E o perigo non é só pros que non saben nadar. O nadar tampouco exime de que teñamos que ter os menores vigilados, sepan nadar, un golpe mal dado, unha caída das escaleiras, unha baixada ou tirarse nunha zona que non teña suficiente profundidade pode xerar un problema grave. Moita atención tamén nas piscinas pequenas. E parece que esas piscinas, como non teñen profundidade ou non teñen moita profundidade, pois son como máis seguras. Pero é certo que un neno, como se quede boca abaixo e non teña eses principios de flotabilidade e control de agua, se nos pode afogar en menos de 50 centímetros de agua. É fundamental non baixar a garda, porque a mellor barreira contra os accidentes é a precaución. E precaución tamén a que deben ter nas estradas nestes días de moitos desprazamentos. Precisamente temos que darlles conta dun accidente mortal en Trabada. Aló está un dos nosos equipos de directo, Xoel Rodríguez. Que foi o que pasou? Pois pasadas as 10 desta mañá, Chus, era un particular o que daba aviso aos servizos de emerxencia logo de presenciar ese accidente que se producía nesta estrada na que nos atopamos e que conecta os municipios de Trabada co veciño en Asturias de San Tirso de Abres. Foron os bombeiros os que rescataron o corpo sen vida dese home dun 64 anos de idade, veciño deste mesmo municipio. O seu vehículo caía por un desnivel duns 15 metros de altura e o corpo era localizado, iso sí, fora xa dese turismo. Accidente que se producía, como dicimos, nesta estrada provincial 6104 nunha zona recta, polo que agora as autoridades tentan esclarecer cales foron as causas exactas detrás deste accidente. Mentres moitos concellos instalan a pantalla máis grande ao seu alcance para ver a final do Mundial desta noite, a filosofía deste barrio de Vilagarcía é totalmente a contraria. Vémolo de seguido. Como lles dicíamos en titulares, estamos pendentes do tempo porque hoxe municipios das 4 provincias están baixo aviso amarelo por treboadas e por calor. Alejandro Álvarez.
Si, Chus, calor abafante que xa comezamos a notar, por exemplo, aquí na cidade de Ourense, onde os termómetros agora mesmo xa roldan os 28, 29 graus, pero a previsión é que sigan subindo un chisquiño máis ata situarse alrededor dos 31 graus. E con estas altas temperaturas, Meteo Galicia ten activo avisos amarelos tanto aquí na conca do río Miño como tamén na comarca de Valdeorras. Para ello a isto, esta tarde tamén activaránse avisos amarelos por treboadas en diferentes puntos das provincias de Lugo, A Coruña e Pontevedra. Mentres tanto, o que toca agora mesmo é buscar unha boa sombra e gozar dun bo refrixerio. Grazas, Alejandro. E imos comprobar in situ a través das nosas cámaras web como está a situación arestora noutros puntos. Comezamos na comarca de Tribes, en Cabeza de Manzaneda. Aquí o día está máis fresco que noutros puntos do país. Rexístranse agora 19 graus e xa pouco máis van subir os termómetros na zona. Seguimos na provincia de Ourense, Celanova, Alixa, Preta máis o sol rexistran arestora 24 graus, pero a calor vai ir a máis ata chegar aos 27. Esta imaxe é a que nos ofrece a Cámara do Parador de Verín, co Castelo de Monterrei ao fondo. Non vemos o Castelo de Monterrei. E Verín, hai agora mesmo 28 graus, chegarán aos 31. Con esta calor faise preciso aire acondicionado, pero non hai que esquecer que pode pasarlle factura á nosa saúde. O seu uso prolongado reseca e enfría o aire que respiramos e isto irrita os bronquios e pode agravar os síntomas en persoas asmáticas. Ademais, un mantemento deficiente favorece a acumulación de bacterias e de fungos que poden provocar infeccións pulmonares. Chega a calor e dispárase o uso de aire acondicionado en negocios e fogares. Casualmente acabo de poñelo. Non tiñamos cultura deso, pero a situación... Teño un piso pequeno que lle dá o sol todo o día e totalmente necesario ahora. Bien, hay gente que no le gusta porque ha pasado por experiencias malas de tortícolis y torceduras y todas esas historias, entonces pues yo creo que... Pero es bueno, mujer, es bueno. Bueno, el ventilador no vale para nada, yo te lo digo. De feito, moitos recoñecen que xa non conciben o verán sen o aire acondicionado, pero o contraste de temperaturas acaba por deixarse notar. A mí en la garganta muchísimo. Pero es que lo noto de un día para otro ya. E claro, aínda é peor cando as temperaturas son extremas. En moitos casos semella que o aire acondicionado non ten descanso. Cando fai 37 grados, apenas ás 5 da tarde, pois se pasa moi mal, entonces hai que tirar de aire acondicionado, vamos, e sálvese quen poda. Se está moi fría a casa, eso podes coller un catarro en verano moi fácil. E non só iso, a tos e a sequedade, ademais de problemas musculoesqueléticos, tamén son mal de moitos. Se me secan mucho las vías respiratorias, es como que es un aire muy seco y pues a mí particularmente me hace toser. Pero ademais desas molestias que todos recoñecemos, os facultativos apuntan algo máis. Tamén é importante pensar que cando existe un mantenimiento deficiente destos sistemas, nestos filtros pódense acumular microorganismos que poden ser bacterias, que poden causar algún tipo de infección respiratoria, incluso algunha neumonía, ou tamén poden acumularse hongos, e estos hongos sí que poden causar como reaccións inflamatorias do pulmón. Os expertos recomendan non baixar demais a temperatura e manter o día a limpeza dos filtros para que ese alivio non acabe en se converter nun problema para a nosa saúde. E a gran cita de hoxe, as grandes cidades, as vilas e até os lugares máis recónditos compartirán unha mesma imaxe, a da xente que se bota á rúa para ver a final do Mundial de Fútbol e, se todo vai ben, para celebrar o triunfo da selección española fronte a Argentina. Raquel Gandoy. Quizais non sexa o día idóneo para citar un filósofo argentino, a Valdano, pero el foi o que popularizou iso de que o fútbol é un estado de ánimo. Futboleiros e non tan futboleiros xuntarán esta noite os seus espíritos para que o apoio á selección española de fútbol chegue ata Nova York. E como en toda España, tamén as prazas de Galicia se van encher coa marea vermella. Haberá pantallas gigantes para ver a final do Mundial 2026 en María Pita, na Coruña, na Praza Roxa de Compostela, na de Santa María de Lugo, na Praza Maior de Ourense, na Alameda de Pontevedra, e aquí en Vigo, na Praza da Estrela, e neste parque de Castrelos que ten capacidade para unhas 15.000 persoas e onde os operarios do Concello ultiman xa a montaxe do escenario. O fútbol é un deporte colectivo e velo cos teus amigos, coa familia, coa xente que queres é o mellor.
Aparte es algo que como que todos queremos quedar en el mismo, ¿no? Y al haber más gente es más bonito todo. Todo eso son energías positivas, sí. Hai que relajarse e pensar en positivo sempre. Ir ali a Valladares. O bar da comisión os abre a propósito para iso, para ver o partido da selección. Es grupal, es emocional. No es lo mismo vivir un partido solo que vivirlo en grupo, no es lo mismo. Eu podía vir aquí, pero é moita aglomeración, non? Eu gusto estar moi tranquilo na casa. Ver o xogo. É ver o xogo. Se eu vou a ver na casa, na televisión, e vou a ver desde a cama. Se atípica van a ver, atopámola en Vila García de Arousa, que están argallando no barrio do Piñeiriño, Laura. Si, unha imaxe vale máis que 1000 palabras. En este caso, apostaron polo pequeno, con certo simbolismo. Iso sí, desde este barrio arousán, queren mandarlle unha mensaxe a Trump. O diminuto é o espello do que debera ser o mundo. Povos unidos para facer deporte. Tanto é así que apostaron por instalar a pantalla máis pequena do mundo. Din, o obxectivo, unir os veciños e facer que vivan cóbado con cóbado esta experiencia. Aquí ten que traer todo o dios, ten que traer sillas, sofás ou camas, o que lle dé a gana, para estar cómodos e ver a que vai ganar España, España. Pois dende o mellor barrio do mundo saímos anos presumindo de cousas pequenas, de que o pequeno ás veces une máis que o grande, non? E bueno, levamos unhas semanas pois vendo como todos os concellos están intentando dar coa pantalla máis xigante. Nós somos un barrio humilde, non podemos permitirnos pois unha pantalla de 1.500 euros, pero si podemos pois sacar a nosa televisión e chamar aos nosos veciños para reunirnos e a resuntarnos e ver o partido do Mundial de España e Argentina. Máis cousas. A Federación Autismo Galicia elaborou unha guía accesible sobre a eclipse total de sol do 12 de agosto. O obxectivo é eliminar barreiras para que calquera persoa poida comprender como vai ser este eclipse e gozar deste fenómeno astronómico histórico. É a guía que acaba de lanzar a Federación de Autismo de Galicia con información práctica e sinxela sobre a eclipse total de sol do 12 de agosto. O obxectivo é que ninguén queda á marxe deste evento astronómico histórico. Ese foi o motivo da produción da guía e o obxectivo pois é a nosa comunidade de persoas con autismo e as súas familias. Evidentemente o noso colectivo específico é autismo, pero a guía estaba pensada para todas as persoas. A todos nos custa entender un termo máis científico ou unha palabra máis difícil, non? A guía emprega apoios visuais moi claros para que as persoas con dificultades de comprensión ou autismo vivan a experiencia con total tranquilidade, evitando o estrés e a desorientación que poden provocar os cambios bruscos de luz. Porque as persoas con autismo sí que lles custa moito ese tipo de abstracción e de información, e o que nos fomentamos esa participación, esa toma de decisións libre, pois como calquer cidadán de pleno dereito, e canto máis clara sea xa a información e mellor estruturada sea, pois esa toma de decisións, esa participación de se queren ir ao eclipse ou non, é moito máis sinxela. É unha guía que, segundo a Federación de Autismo de Galicia, servirá para gozar da eclipse sen deixar ninguén atrás. Cunha única chamada é posible gozar dunhas sardiñadas sen ter que manchar a grella nin encher a cociña de fume de cheiros. En Malpica, un negocio local ofrece o innovador servizo do que poderíamos chamar telesardiña, sardiñas a domicilio. Se non queres vir a Malpica a comer as millores sardiñas do mundo, non veñas, queda na casa, xa levan a casa, vámonos. Anúncianse así nas redes sociais. Neste negocio encárganse persoalmente de todo, ata de facer a publicidade dun servizo innovador. A xente chámanos, oye, pois mira, pas 8 da tarde queremos tanta ración de sardiña. Levamos a sardiña malo pan, collemos un tupper e levamos como se fóramos os americanos, os telepizza, pero somos de Galicia. As sardiñas van directamente do Porto á grella. Peixe de Malpica, a poder ser, cando non hai moito nordeste, temos aquí buscar ali a Coruña ou a Laxe, ou que é onde máis próximos tean. Os barcos xa nos chaman, oi, levamos a sardinha especial, xa chaman sardinha Conchita. Levamos a sardinha Conchita, xa vamos buscalas e listo. Prepáranas na grella o xeito tradicional e cando están listas saen con elas ao reparto. Vale, pois moitas gracias. Os clientes din que o que as proba repite. Comerán 5, comerán 10, pero sí, repiten, sí.
porque están moi saborosas e funciona moi ben. Porque saben moito. Estas sardiñas son materiales, son as mellores que hai, de verdade. Está moi boa a sardiña esta. Neste negocio tamén ofrecen outros servizos. No verán montan o posto en Malpica e van ademais a outros lugares. Nós tamén temos para eventos, chamamos eventos. No mes de junio, pois, a verdad que foi moi bo. Chamamos para cumpleaños, cando son 80 ou 100, pois vamos tamén. Facemos sardiñas, e moitas veces facemos churrasco máis pulpo tamén, Pero, bueno, nós somos de sardiñas. Todo isto para que calquera poida gozar deste prato típico do verán, sen complicarse a vida. E de sobremesa, que mellor ca un xeado, Santiago conta cunha das 100 mellores xeaderías de España e unha das 15 que compre coñecer, segundo publicaron dúas revistas gastronómicas. O pequeno negocio compostelán reborda de clientela pedindo un camiño real, un xeado 100% galego, imposible de catar antes do 25 de xullo. Apenas unhas horas despois de publicitar a dúas revistas gastronómicas, a pequena xeadería Xearte en Santiago case non daba abasto. Case todos querían un camiño real, o xeado do que falaban na prensa e que non sacarán ata o 25 de xullo nas festas do Apóstolo. Aproveitando que son os nosos bosques máis autóctonos, a flor do sabugueiro, as mazás do inverno e a repostería dos conventos. Consolárense ben a gusto con outros sabores 100% galegos. Pero non importa, porque el de queso es magistral. O de mazá con requeixo está delicioso. Está buenísimo. Y teniendo en cuenta que vengo de la tierra de los helados, que es Xixona. Máis afamado, sin duda, é o queixo arzú a Ulloa, que despois o licor café, a tarta de Santiago, o requeixo con melenoces é outro do que se vende moito. Co selo de artesanía alimentaria de Galicia triunfa coas combinacións de sobremesas, para o que só fai falla, di, imaginación e boa materia prima. A compostelana está sendo un dos nosos éxitos. É un xeado de améndoa marcona que leva unha salsa de café e un crumble de tarta de Santiago. Des que abriu no 2014, a súa teima foi converter en xeado o produto tradicional galego. Tamén temos un peregrino, unha améndoa, porque pola tradición, un chocolate, porque chegan moi cansados, e un licor café que é como a culminación. Ano a ano constata que os galegos consumimos máis xeados na casa, sobre todo no inverno. Despois de 43 anos segue aberto o único cine rural permanente de Galicia na localidade de Leiro. Non é só un lugar onde desfrutar das películas nun espazo de proximidade. Tamén acolle un auténtico museo con tesouros da sétima arte. Desde cativo mantén acesa a paixón polo cinema e todo o que o rodea. 6 décadas leva coleccionando todo tipo de artiluxos e recordos das estrelas da gran pantalla. Un cento de gramófonos, decenas de proxectores, milleiros de discos... En fin, un museo que non para de medrar. Fai pouco tempo que comprei, puxeno en marcha, sustituínlle o que é a lámpara que dá moito calor, sustituína por unha linterna. Esta é unha película Tiempos Modernos de Charlot. Comezou de axudante no antigo cine de Leiro e no ano 1983 abriu a súa propia sala. Dende entón, con moita vontade e poucos recursos, foi mellorando as instalacións. Hai pouco renovou o chan. Foi un gasto bastante grande, pero bueno, por lo menos agora pois, quedou millor e non sei, eu procuro sempre pois, darlle o millor ao público, non? Xa avanzado o milenio mudou o vello proxector de celuloide por un reproductor digital. Incorporou tamén a tecnoloxía 3D. Agora xa pensa en apuntarse á última tendencia nos cines, o láser. Que se aforra casi un 50% de luz, e aparte a calidad que dá mellor brillo, mellor contraste, ou sea, máis luminosidade, e aparte pois que non se quenta tanto, non necesita tantos extractores de calor. Un romántico que segue cautivado polos sons e as imaxes da sétima arte.